O meu nome é Paula Ríos, estou aquí acompañada tamén por Pilar Esteve. Formamos parte da Plataforma Feminista Galega, que é unha plataforma que xorde despois, sobre todo, do intento por parte de Gallardón de rematar os dereitos sexuais e reproductivos, e porque moitas das feministas que ali estábamos traballando considerábamos que había outro problema, que son os feminicidios, que era importante traballarnos tamén en conxunto. Entón, hoxe decidimos aproveitar este espazo que é o Matadoiro, porque nos parece ideal para construir, como feministas queremos construir espazos diferentes e nos que nos sintamos cómodas. E neste caso o Espazo Matadoiro danos esa posibilidade de usar o espazo común e compartir tamén as nosas ideas, os nosos proxectos como feministas coas demais persoas, grupos e colectivos que están utilizando este espazo. Bueno, como decía Paula, chamame Pilar Esteve, estou na plataforma feminista galega en Compostela e estaba emocionada, por eso quería deciros a todas e a todos que cando vides o Espazo Matadoiro, que a charla de hoxe demostra que a sociedade, a xuventude e todas nós estamos verdadeiramente quedas e preocupadas polo que nos pasa no noso día a día, por entender as nosas relacións, por facer un mundo diferente, máis libre, por mudar os xeitos de relacionarnos, impostos, para lutar contra o patriarcado. Hoxe a charla estivo chea, demostra que temos que seguir facendo este tipo de traballo, debate, e que podemos formular unha sociedade diferente porque hai ansiedade, hai interese. Estamos contentísimas desde a plataforma, eu penso que estamos moi contentas de que hoxe fora un cheo total aquí no Matadoiro, espacio que debemos utilizar a cidade para todas.